Boas tardes a todos e a todas, o delegado do Goberno, deputada provincial, concelleira de Economía, un membro importantísimo en este coworking que é hoy, o director a Javier Benito, a gracias pola súa implicación na terceira edición e a verdade en todos os proxectos que levamos realizado, a todos os técnicos da área de Economía e Desenvolvemento Local, monitores, mentores, e agora a ver se o digo ben, que é o máis importante, a todos os coworkers. Sí. Que digo, este término é novo, é dicir, esta acuñación, pero bueno, sempre vamos aprendendo e, polo tanto, eu vou seguir o término que utilizaba o maestro de ceremonias. Gracias. E, polo tanto, moi boas tardes a todos os coworkers que sodes a alma desta terceira edición e, polo tanto, creo que como xa é unha terceira edición exitosa, en ese sentido pouco máis temos que engadir do que xa dixo Javier en esas palabras tan cariñosas de a importancia que ten para nós seguir apostando por este tipo de iniciativas, seguir apostando pola empregabilidade, polo emprendemento, en definitiva, polo talento. Hoxe que é un día que se pode decir que levamos moitas actuacións no día de hoxe encamiñadas tamén a poñer en valor o emprendemento e todo o talento que temos. O facíamos primeiramente cando falábamos cos medios por unha xornada que vamos a ter dentro de pouco aquí no CEINODUS para poñer en valor todo o traballo que se ven realizando, que o facíamos despois cando dábamos unha rolda de prensa para decir que nos foron os adxudicatarios de maneira provisional de momento, mentre non se leve a definitivo, daquelas persoas, iniciativas que van a seguir o seu traballo e a súa folla de emprendemento na tinería. Por certo, dos 8 locales que quedaron adxudicados provisionalmente, 3 emanan daqui, dos coworkers, un do propio viveiro de empresas. Polo tanto, vemos como hai esa continuidade e como se implanta, e vemos que despois de 3 edicións de casi 60 proxectos, o 70% están facturando a día de hoxe. Polo tanto, é un dato fundamental, importantísimo. Estamos vendo que este traballo, esta forma de traballar, esta metodoloxía que é o coworking de buscar tamén as sinerxias, vemos que ten uns éxitos tremendamente elevados. Polo tanto, nós que sempre decimos que con que só sexa unha persona, un proxecto, unha idea que salga para diante merece a pena, cando estamos a falar do 70% empresas que están facturando a día de hoxe, o consideramos como un éxito total. Polo tanto, seguiremos facendo esforzos inversores para conseguir este objetivo, seguiremos traballando para que o talento, como decía, que era o que poñíamos hoxe en valor, ese gran talento. Ademais, temos multidisciplinaridade en proxectos, sectores creativos, innovadores, e polo tanto, incluso unha das que eran afortunadas, que a empresa se chama Recados, que pode ser algo tan cotidiano que temos no día a día, e como se pode reconvertir esa idea de facer os recados en unha iniciativa empresarial, vemos a riqueza que pode haber, todo ese talento que queremos e que se quede en Lugo, porque se non somos capaces de mantelo e que facer o posible para que se quede en Lugo, emigran, e polo tanto serán productivos en outros lugares, fora de Galicia, fora de España, pero non serán productivos en Lugo. E se queremos ter un tecido empresarial potente, debemos de seguir apostando por estas iniciativas. Se queremos que a xente faiga o seu proxecto de vida na nosa cidade, debemos de seguir traballando en esta línea. Se queremos paliar a demografía, a natalidade, temos que seguir apostando por estas liñas políticas. Polo tanto, desde o Concello de Lugo, que invertimos 3 millóns de presupostos propios en políticas de empregabilidade, seguimos fomentando a captación de fondos, e hai que decilo, porque tamén temos que decir onde invertimos os fondos, en este caso coa EOI, que aporta o 80% deses 800.000 euros que supoñen todas as edicións do coworking e o resto con fondos propios. Temos que decir que esa captación de fondos é importantísima, como a do coworking, como a de Empregalia, como de outro programa que temos, que estamos esperando que nos den resposta, o Empodérate, que en total suman outros casi 3 millóns de euros. Por lo tanto, vamos ter capacidade de reinvertir en Lugo 6 millóns de euros para que o talento quede en Lugo, para que teñamos a capacidade de
utilizar todo ese talento en beneficio da nosa cidade e no crecemento da nosa cidade. Esta edición, se cabe, pois é especial porque xa non necesitamos ir buscar un maestro de ceremonias fora e que lle dé ese punto de profesionalidade, porque xa o temos dos que saliron do coworking. Polo tanto, temos un coworking facendo de maestro de ceremonias en esta terceira edición, que estou convencida que non será a última, e teremos moitas máis porque seguiremos peleando para que Lugo siga crecendo. Moitas gracias, enhoraboa e parabéns.